Gracias. Bos días. Empezar polos agradecementos á Facultade de Ciencias da Comunicación e ao Grupo de Estudos Audiovisuais e moi particularmente a Pablo Calviño e Óscar López por honrarme co voso convite a este psicoanalítico evento e tamén as felicitacións por telo organizado. Sei ben que isto dá moito traballo e que moitas veces ten pouco rédito, por lo tanto, parabéns. Xa que estamos nun contexto psicoanalítico, como se este fose así unha especie de diván, este escenario para min, empezaría cunha confesión. Sería dicindo que eu non son psicoanalista. Creo que é importante empezar a dicilo. De feito, nin sequera a psicanálise como aparello teórico é o obxecto primario da miña investigación académica. O que pasa é que este aparato crítico, a min gustame velo polo menos como un aparato crítico, é tan rico que penso que debería existir algo así como un dereito para que as persoas non analizadas, esta é a segunda e última confesión da mañán, poidamos falar de psicanálise sen rubor. Por lo tanto, non son psicoanalista, non pasei pola análise, aínda así vou falar de psicanálise por varias razóns, sobre todo porque crúzase conmigo constantemente, penso que crúzase con nós constantemente, e sobre todo con calquera que despois do 1930 a esta parte trate de pensar xuntas as cuestións do malestar e da cultura, como promete o título deste simposio. Por tanto, todo isto para dicir como exergo, antes de empezar, que as miñas palabras serán, como mínimo, algo intrusas, diría eu. De xeito, creo que son especialmente intrusas porque proceden do eido da filosofía, que é de onde eu veño, no cal eu traballo, e que é un campo do cal sospeitaba ese mestre da sospeita que foi Freud, que se chamaba Freud, por empregar a coñecida expresión do filósofo francés Paul Ricoeur. Tanto é así, tanto sospeitaba, pareceme a min, que na quinta das súas conferencias de introducción á psicanálise afirmaba, cito, da filosofía nada temos que esperar, fin da cita. Son palabras textuais. Hai razóns textuais para sospeitar, penso eu, que se Freud sospeitaba a súa vez da filosofía era na medida en que se asimilaba esta a certo tipo de especulación. No título tamén, aínda no título e aínda neste exergo deste evento, ademais da palabra cultura e da palabra malestar, aparece inscrito ese risco. Con un xogo de palabras, con un audaz xogo de palabras que mostra probablemente que no espectacular pode esconderse a especulación e tamén que este xogo funcionaría á inversa. Se continuamos brevemente aínda neste exergo por esta liña, se consultamos o Corominas, falará de que espectáculo ven, como saben, de espectaculum, derivado a súa vez de espectare, que terá esta relación que a mí me vai interesar hoxe co contemplar, co mirar, ca mirada, ca visión, etc. E a súa vez haberá unha relación aínda máis arcaica, latino-arcaica, co espesere ou co especere, que será o lugar, segundo Corominas, onde atopará a súa raíz común co especular. A especulación sería unha forma, isto é o que a min me importará hoxe, especial de mirar, un xeito. Ademais, se seguimos nesa deriva etimolóxica, viría dunha espécula que significaría exactamente posto de observación, que tería que ver cunha contemplación, ademais desde un lugar alto, dun altus que lle outorga, como todo o que está
por riba e que ven de arriba, que lle otorga certa superioridade, non só nun sentido xeográfico ou militar, senón que lle concede o especulativo unha capacidade case máxica, diríamos, de intuir, de coñecer, mesmo anticipar desde un plano xeral, justamente na medida en que esa visión está afastada do caso particular. Para evitar, por dicilo que a expresión que lle gustaba moito empregar a Heidegger, para evitar sería o obxectivo que as árbores non nos impidan ver o bosque. E a min pareceme que é precisamente esta forma de ver a que non parece gustarlle nada a Freud. É un pouco da que tamén quixera falar hoxe. Na súa presentación autobiográfica, que publica no 25, podemos ver a Freud defenderse a sí propio daqueles momentos nos que parece que ele especula. Traio, a miña presentación non vai ser moi visual, a pesar de que falarei da visión, sobre todo se a comparamos ca magnífica presentación de Antía, pero o que traio son un pouco as citas que vou ler, trátase de ler, que quero ler un pouco a Freud aquí con vostedes, o que traio son simplemente as citas para que me sigan na pantalla se lles apetece. Isto é o que di no 25 Freud na presentación autobiográfica defendéndose da súa propia especulación. Perdón, di: no se tenga la impresión de que en este último periodo de mi trabajo yo habría vuelto la espalda a la observación paciente, entregándome por entero a la especulación. Más bien, me he mantenido siempre en estrecho contacto con el material analítico y nunca he dejado de elaborar temas especiales, clínicos o técnicos. Y aún donde me he distanciado de la observación, he evitado cuidadosamente aproximarme a la filosofía propiamente dicha. Fin da cita. O texto está tirado das obras completas publicadas por Amorortu de Freud por razóns que creo que se van mostrar un pouco máis adiante. Segundo o propio Freud, tanto o que denomina el, di aí, filosofía propiamente dicha, como se fose necesario ou mesmo posible diferenciar entre unha filosofía propia e outra impropia, el di, ou fala de filosofía propiamente dicha, tanto esta como a especulación parecen ser riscos que debemos evitar. O espectáculo pretendería xerar expectativa, que sería tamén unha palabra que poderíamos rastrexar hasta ese expessere do que falábamos antes, e a especulación filosófica pretendería unha superioridade que, xa de paso, facilitaría tamén unha intimidación. Estamos falando do modelo do poder. Ese era un dos modelos que eu vou querer traer aquí hoxe sobre a mesa. Quizá por iso unha forma de ver adecuada sexa outro derivado de expessere, que sería a inspección ou a introspección, que, como saben, significa mirar tamén, pero cara adentro, cara ao interior, etc. Sen dúbida, o interior non se pode ver desde esa distancia do altus e da superioridade, que é tamén de onde ven o soberano desde arriba. En esta liña parece que debería traballar certa psicanálise, unha psicanálise. Suspendo aquí esta breve introducción, este breve exergo, esta, se queredes, especulación inicial. Se teño tempo final, direi algunha cousa máis, para entrar directamente ao que quero falar hoxe, que é, basicamente, ler algunhas pasaxes da obra máis cultural freudiana. A idea é sinxela, o que se trata é de ler algúns textos de Freud co obxectivo de mostrar, mediante esta exposición pouco visual, se queren, que, no entanto, salta á vista no pensamento cultural de Freud un pesimismo que me gustaría analizar hoxe. Centrareime de forma bastante concreta pois nalgúnas das pasaxes do capítulo 5 da obra do malestar na cultura. Seguro que
todos coñecemos. Por que? Porque aí se atopa o que se coñece como factor perturbador que Freud declara perseguir e que ademais os organizadores deste evento me propuxeron falar e eu aceptei. Trátase de mostrar, de ver ou de facer ver, e toda esta terminoloxía da mirada estará acompañándome ao longo da exposición, precisamente que en Freud hai unha aposta pola mirada. A psicanálise como unha nova forma de ver que, alén das súas propostas científicas, tamén é unha nova forma de ver os asuntos sociais, os asuntos políticos. O do científico paso por riba, xa falamos onte, moito é mellor, eu non teño esa capacidade, pero sabedes que non é un problema menor no contexto freudiano, é un asunto serio, el quere facer ciencia, precisamente o que non quere facer é unha filosofía especulativa. Ademais, quere que a comunidade científica recoñeza o seu traballo como tal, como un traballo científico. Eu estaría tentado de dicir que, en realidade, a psicoanálise aínda hoxe se debate nesta loita, nesta pretensión, que ten bastante tamén, antes que científica, de combate académico ou combate pola autorización, pola autoridade, por certo tipo de potestas no que eu vou incidir. Polo tanto, a psicanálise é tamén un modo de ver político. Isto é algo que se apuntaba, por exemplo, Michel Foucault na súa vontade de saber. Para empezar, como é un libro coñecido por todos, non farei spoiler, penso que é acaído empezar polo final, citando as últimas palabras do Malestar. Seguro que coñecen a cita, di: «He aquí, a mi entender, la cuestión decisiva para el destino de la especie humana. Si su desarrollo cultural logrará, y en caso afirmativo en qué medida, dominar la perturbación de la convivencia que proviene de la humana pulsión de agresión y de autoaniquilamiento. Nuestra época merece quizás un particular interés justamente en relación con esto. Hoy los seres humanos han llevado tan adentro su dominio sobre las fuerzas de la naturaleza que con su auxilio les resultará fácil exterminarse unos a otros hasta el último hombre. Ellos lo saben, de ahí buena parte de la inquietud contemporánea, de su infelicidad, de su talante angustiado». Fin da cita. A hipótese, como saben, principal do malestar na cultura non consiste en dicir que hai certo malestar nesta ou naquela outra cultura determinada e que, ademais, se deriva disto ou daquilo outro. Precisamente é que, digamos que a través dun refinamento desa cultura poderíamos converter ou darlle a volta a ese malestar nun benestar. Este, digamos que é un engano de carácter político no que máis ben precisamos crer, pero a hipótese da obra consiste, máis ben o contrario, en afirmar que toda cultura xera malestar precisamente porque a cultura se define como certo tipo de prohibición e renuncia inconscientes que, ao non ser satisfeitas, provoca un nivel de frustración, de culpa, de infelicidade. Non é, polo tanto, que renunciemos conscientemente ao que pensamos, senón que o decisivo non está no pensamento. Este desafío será un desafío de carácter, digamos, insoportable para unha comunidade que se quere científica, que exixe falsación, este é o argumento técnico, mas o que a mí me importa é que é unha posición particularmente atractiva para a comunidade filosófica. A cultura vai funcionar como represora xeral a un nivel que escapa ao pensar. E aquí me interesa especialmente. Digamos que vai invalidar a fórmula clásica de que contra certo malestar, pois máis coñecemento, máis cultura. Para Freud a cultura proíbe en aras, como vimos, dunha convivencia civilizatoria que mitigue esa autodestrucción, certamente, pois iso non significa que sexa un remedio beneficioso, tampouco significa que sexa nin sequera desexable esa cultura.
Di Freud nesta mesma obra, puesto que la cultura impone tantos sacrificios, comprendemos mejor que los hombres difícilmente se sientan dichosos, beglut, dentro de ella. Deixo a palabra en alemán, porque cabe lembrar que a primeira versión escrita por Freud da obra contiña a palabra infelicidade no título. Non? A infelicidade da cultura sería o primeiro título proposto. Pensaba que non o truxera. Esa sería a primeira idea ou a primeira proposición, pero despois Freud decidiu cambiar ese Unglück por outra palabra máis difícil de traducir, que é ese Unbehagen que hoxe normalmente temos o hábito de traducir por malestar. Non? Segundo conta James Strachey na introducción á obra, ante a dificultade de traducir precisamente ese segundo elemento, ese Unbehagen á lingua inglesa, o propio Freud é quen lle propón a súa traductora, John Rivière, traducilo por discomfort, suxerindo que o título da versión inglesa fose, na terceira opción, Man's Discomfort in Civilization. É curioso porque na traducción este discomfort é tamén a palabra que aparece na versión inglesa do título deste evento de hoxe. Quizáis nun exceso de ortodoxia freudiana, é unha palabra propiamente freudiana, con todo, o que é claro é que a traductora de Freud preferiu traducir Unbehagen non por este discomfort, senón por discontent. Tedes o título definitivo na cuarta liña. Ese é o título como se traduce hoxe normalmente a obra en inglés. Esta cronoloxía traductolóxica, en calquera caso, que me interesa, non é tanto a súa historia, senón que indica que xa unha dificultade interpretativa que encerraba ou encerra ese Unglück convertido en Unbehagen, xa sexa verquido a nosa lingua como que irades. Conformidade, descontento, infelicidade, malestar, tanto ten. Se que así hai unha lectura que permite entender que o determinante do malestar radica no feito de que a principal renuncia que nos impón a cultura non é exclusivamente ou estritamente de natureza sexual. E problematizar así, isto válenos para problematizar a recorrente acusación de pansexualismo. É certo que esa acusación responde a unha narrativa concreta, pero tamén é certo que a inculpación converteuse hoxe como case a única aportación social da psicanálise. No entanto, no inicio do capítulo 5 aparece denominada o que Freud lle vai chamar unha oposición entre cultura e sexualidade. Nela vamos ver, a idea é ler ao longo desta exposición os textos de Freud, como xa dixen, nela, despois, xusto de argumentar sobre a base dos seus propios prexuízos sexuais e tamén os da súa época, que non eran poucos, como sabedes, que a sexualidade se define, di Freud, como un tipo de relación entre dúas persoas e a cultura, que era do que estaba a falar, en cambio implica unha serie de relacións que comprometen a un número maior. Está tratando, como vedes, de pensar políticamente. Di que aí, xusto nese momento, di que a cultura necesariamente comporta restriccións á vida sexual, que é a hipótese que coñecemos, en aras dos vínculos amigables da comunidade. E entón, nese momento, cando engade que debe haber outro elemento máis profundo que dirixe a cultura ao poñerse a sexualidade impolléndolle límites. A cita é esta. Di, la realidad efectiva que nos muestra que la cultura nunca se conforma con las ligazones que se le han concedido hasta un momento dado, que pretende ligar entre sí a los miembros de la comunidad, también libidinalmente, que se vale de todos los medios y promueve todos los caminos para establecer identificaciones entre ellos, moviliza en la máxima proporción una libido de meta inhibida a fin de fortalecer
los lazos comunitarios mediante vínculos de amistad. Para cumplir estos propósitos es inevitable limitar la vida sexual. Pero aún no inteligimos la necesidad objetiva que esfuerza a la cultura por este camino y funda su oposición a la sexualidad. Ha de tratarse de un factor perturbador que todavía no hemos descubierto. Aí aparece ese factor que finxe perseguir. Polo tanto, ese factor que o Freud do 1929 fai referencia, elemento que virá a explicar a limitación que a cultura impón á vida sexual e que non será xa que logo a sexualidade propia, poderíase rastrexar na extensa obra freudiana desde moito atrás. Só algún pequeno exemplo, non se trata de facer aquí ese rastrexo, pero, por exemplo, na obra Tres ensayos de teoría sexual, publicada por Freud no 1905, podemos ler o seguinte. Di, con independencia a un mayor respecto de las otras prácticas sexuales ligadas a las zonas erógenas, se desarrolla en el niño los componentes crueles de la pulsión sexual. La crueldad es cosa enteramente natural en el carácter infantil. En efecto, la inhibición en virtud de la cual la pulsión de apoderamiento se detiene ante el dolor del otro, la capacidad de compadecerse, se desarrollan relativamente tarde. Es notorio que no se ha logrado todavía el análisis psicológico exhaustivo de esta pulsión. Nos es lícito suponer que la moción cruel proviene de la pulsión de apoderamiento y emerge en la vida sexual en una época en que los genitales no han asumido aún el papel que desempeñarán después. Fin da cita. Tres ensayos de teoría sexual é unha obra na que Freud, como saben, investiga o papel da sexualidade na causa da neurose, otorgando unha atención especial ao estudo da pulsión sexual na infancia. Na pasaxe que acabamos de citar, Freud apunta: é lícito supoñer que a emoción cruel provén da pulsión de apoderamento, sen deixar de todo claro se aquela crueldade ven desta sexualidade. E vaime interesar esta ambigüedade, este proceso reflexivo onde un non está moi seguro do que di, do que lee. Freud non é explícito a ese respecto e non o é, parece, que é a propósito. Hoxe estamos máis seguros de que a falta de explicitación foi a mantenta grazas a aquelas publicacións que indican os cambios feitos polo autor e que, digamos que, por así dicilo, non borran o borrado. Neste sentido, tamén por esta razón, utilizamos a edición das obras completas da que falaba antes en castelán, publicadas por Amor Rortu, porque, ademais de que penso que é unha excelente traducción, tamén nos ofrece ese rastrexo dos cambios que o propio Freud foi introducindo na súa obra nas sucesivas edicións e reedicións. Esta idea de, cando menos en filosofía, mas non só en filosofía, do que se trate de ler, que se trate de ler críticamente, de detectar o proceso do pensamento nesa lectura. A cita que nos ocupa representativa a este respecto, pois a versión que lemos hoxe nos Tres ensayos de teoría sexual, resumo así rapidamente, que foi publicada en 1905, en realidade é unha revisión moito máis tardía, baseada na sexta edición alemá do 1925, que a súa vez, en realidade, os cambios que imos ver, herdeira da revisión que fixo no 1915. Unha, digamos, lectura deses borrados, tal como fai Stracey, permítenos concluir que en 1905 Freud xa supuña que a crueldade e a sexualidade procedían de fontes distintas, aínda que non o tiña moi claro, e, en efecto, na primeira versión publicada en 1905 e tamén na revisión que fixo 5 anos despois, no 1910, a frase escrita por Freud dicía o seguinte: temos dereito a supoñer que as emocións cruéis flúen de fontes en realidade independentes da sexualidade. É moi significativo que Freud decidise eliminar a palabra independencia por varias razóns. A primeira, eu destacaría que consiste en dicir que o significativo é que Freud emprende unha busca dese factor perturbador, ao que fai referencia nese capítulo 5 que
quero eu ler hoxe aquí do Malestar na Cultura, pero emprendeu esa búsqueda moitos anos atrás, e que xa nos primeiros anos do século XX sospeitaba da fonte da pulsión sexual. Por outro lado, a segunda razón, que eu diría que é significativa, sería, como é evidente, o propio borrado. O feito de que Freud elimine, sen modificación da dirección, pero que elimine a pegada da súa sospeita. Ou, para ser estritos, que agoche o paso agrandando de paso, se me permiten a expresión, a pegada que inscribe. O que explica este borrado, a vista do que Freud escribe en 1905, é a necesidade de investigar as influencias recíprocas entre crueldade e sexualidade. Se teño a pasaxe completa, podemos lela tal como aparecía nas versións de 1905 e 1910. Di, tenemos derecho a suponer que las mociones crueles fluyen de fuentes en realidad independientes de la sexualidad, pero que ambas pueden entrar en conexión tempranamente por anastomosis, conexión transversal próxima a sus orígenes. No obstante, la observación enseña que entre el desarrollo sexual y el de la pulsión de ver y de crueldad persisten influencias recíprocas que vuelven a restringir la aseverada independencia entre ambas clases de pulsiones. Por lo tanto, desaparece, como vemos, a independencia, e tamén desaparece, non teremos tempo a tratalo, o que aí lle chama a pulsión de ver. De ese parágrafo desaparece, non de toda a obra. Por resumir a cronoloxía desta pegada, aquela sospeita temperá que pretendía desligar a sexualidade da crueldade aparece problematizada no 1905, resolta ou agochada no 1915 e esta é a posta da nosa lectura, volve con forza nas análises desenvolvidas no 1929, ano no que se escribe o Malestar da Cultura. Podemos ler, creo que esta obra, o Malestar da Cultura, a idea, ou interpretala como unha procura, como o intento de atopar o elemento que faga encaixar a teoría psicoanalítica cun certo pesimismo sociolóxico, se queremos chamarlle así. É a busca dun factor perturbador, estas son as palabras de Freud, que explique certa oposición entre cultura e sexualidade e que virá perturbar calquera intento de solución ou visión, chamémoslle de tipo humanista clásico, se queredes. Inmediatamente despois de anunciar no capítulo 5, no que estamos todavía e non sairemos del, inmediatamente despois de anunciar que aínda non descubrimos precisamente ese factor, Freud pon a pista sobre o que denunciou na súa obra Moral Sexual Cultural e a Nerviosidade Moderna, obra do 1908, o ideal da sociedade culta. Refírese á máxima cristiá, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Esta máxima cristiá, digamos que a orixe da cal, Freud apresúrase a desmentir, sigo o texto freudiano moi de cerca, como vedes, pois afirma que é unha máxima que en realidade é moito máis bella que o propio cristianismo. Con todo, o desmentido será máis profundo e afectará a máxima en sí propia se adoptamos ante ela, como Freud suxire, unha actitude inxenua. Este será un dos recursos retranqueiros, diría eu, que a Freud lle gusta implementar. Rapidamente nunha frase desa obra e nese trazado do capítulo 5, por que deberíamos hacer isto? De que nos valdría? Pero sobre todo, como llevarlo a cabo? Como sería posible? Está falando da máxima cristiana. Freud argumenta que o amor é algo valioso, sí, valioso para un mesmo, e nesa medida aquel que reciba o meu amor debe merecelo, di ele. Debe haber algún tipo de transacción, algún tipo de beneficio que justifique o sacrificio. De certo que esa plusvalía non é necesariamente monetaria, mas non por iso deixa de ser un intercambio. Fai aquí unha interpretación que poderíamos tildar de económica do amor para xustificar a necesidade imperiosa de amar o amigo e xa que logo de non amar o inimigo. Esta sería a primeira interpretación dese próximo que Freud anula na súa argumentación. No entanto, tamén se preocupa por unha segunda interpretación, aquela que leva a cabo unha lectura do próximo como un universal.
Porque se a máxima cristiá amarás o teu próximo como a ti mesmo pretende que a figura do próximo se estabeleza na medida en que existe, na simple medida da súa existencia, e non na medida en que se relaciona de xeito amigable, amorosamente, se queremos, conmigo, entón, di Freud, a porción de amor que lle correspondería sería ínfima, sería ridícula, e non permitiría nin tan só amarse a un propio. Nunha palabra, se entendemos o concepto de próximo desde unha lectura universal, entón a máxima vólvese para Freud irracional. El o di de xeito moi claro con estas palabras, di, pero si debo amarlo con ese amor universal del que hablábamos, meramente porque también él es un ser de esta tierra, como el insecto, como la lombriz, como la víbora, entonces me temo que le corresponderá un pequeño monto de amor, un monto que no puede ser tan grande como el que el juicio de la razón me autoriza a reservarme a mí mismo. ¿Por qué, pues, se rodea de tanta solemnidad un precepto cuyo cumplimiento no puede recomendarse como racional? Segundo él, existe unha máxima aínda máis absurda que esta, que sería aquela que di aos teus inimigos. Con todo, recoñece que os contraargumentos para desenmascarar este precepto moral son os mesmos que se utilizara contra a bella máxima cristiá. No fondo está a recoñecer que a única máxima que funciona en todos estes casos, seguimos aí nese capítulo 5, nese factor perturbador que persigue, el recoñece aí que a única máxima que funciona é a do credo qui absurdum latino, é dicir, creo porque é absurdo e nada máis. Esta lectura, digamos, psicoanalítica da religión alcanzara xa gravidade 3 anos antes, en 1927, pois Freud xa lle dedicaba por aquel entón atención a esta expresión religiosa nesa obra coñecida que é o Porvir dunha ilusión. Ali volve a apelar á racionalidade como criterio exixible e acusa o pai da Igrexa de inventar unha máxima de naturaleza violenta e apariencia racional para justificar o irracional. Unha máxima de carácter teopolítico que aquí podemos outra vez aparecer a ese Freud crítico político. Con todo, non atopará nesa liña o factor perturbador que o move nese capítulo 5 aínda do malestar da cultura. É destacable que inmediatamente despois de falar desta máxima e de acusar de violenta a máxima atribuída a Tertuliano apoloxista, máxima sobre o absurdo, e a él vai dicir que é absurda a súa vez, é destacable que xusto nese momento precipítese case en transición sobre o elemento que definirá, e agora sí, como o factor perturbador, e que por razóns de estilo finxía, pouco máis arriba non descubrir aínda. Así, antes de que retorna a figura do próximo, que aínda vai volver outra vez, Freud afirma que ao referirse ao ser humano, di el, e cito, é lícito atribuir a súa dotación pulsional a unha boa cota de agresividade. Fin da cita. O que aparece aquí é o elemento decisivo que nutrirá a definición de cultura que xa coñecemos como prohibición e que obrigará á limitación da vida sexual. Con todo, esa restrición non se deixa ler como fin propio, senón en prol dunha comunidade cuxa posibilidade radica na medida en que se controle a agresividade intrínseca do ser humano, isto é, a súa constitución como lobo para o home. Así, aquel médico torna definitivamente político e introduce a máxima de Plauto que popularizará moito despois Hobbes. Vemos onde aparece esa máxima nese capítulo 5. Di, el ser humano no es un ser manso, amable, a lo sumo capaz de defenderse si lo atacan, sino que es lícito atribuir a su dotación pulsional una buena cuota de agresividad. En consecuencia, el prójimo no es solamente un posible auxiliar y objeto sexual, sino una tentación para satisfacer en él la agresión, explotar su fuerza de trabajo sin resarcirlo, usarlo sexualmente sin su consentimiento, desposeerlo de su patrimonio, humillarlo
infligirle dolores, martirizarlo e asesinarlo. Homo homini lupus. Fin de cita. A tonalidade, diría, demoledora desta pasaxe radica fundamentalmente en dúas razóns. Por unha banda, porque ofrece unha definición de ser humano baseada na idea de que sería o único animal que ataca por motivos distintos á defensa ou á necesidade. A agresividade humana é intrínseca e vai alén de momentos de necesidade ou aperto. E, pola outra banda, a pasaxe parece debuxar unha definición de próximo completamente afastada daquela idea cristiá de amor universal que ven de criticar. O próximo non se reduciría solamente ao obxecto, xa sexa auxiliar ou sexual, senón que sería mesmo unha tentación, di Freud, para satisfacer nel a agresión. Todo ocorre como se o ser humano non puidese deixar escapar a oportunidade de dar renda solta á súa agresividade, de gozar desta, proxectando a cara fora, particularmente cara un outro humano. Falou o profesor Francisco Conde onte sobre isto. A agresividade é particularmente satisfactoria cando se agride a un outro humano, o cal marca unha diferencia clara aquí, neste pasaxe de Freud, entre a animalidade do ser humano e a animalidade dos restos dos seres animais. Deste trazo, precisamente no nome dese trazo, nútrese, penso eu, o novo concepto de próximo que asoma nesta pasaxe. Próximo, entón, non é unha persoa a cal amarás como a ti mesmo, senón a oportunidade de sentirse ditoso, de glut, de extinguir certo malestar, certo andejaven, pasándolle precisamente por riba. Ese sería o xesto. Este apotegma, para Freud, el vai preguntar de xeito retórico quen ousaría negar. Alguén aquí estaría disposto, podería negar que isto é radicalmente así, como se ele estivese completamente seguro de que calquera que lea o seu texto se sentirá irremediablemente. Digamos que non teríamos a oportunidade de dar outra interpretación. Tendemos a pensar, ou queremos crer, que o ser humano só actúa dese modo baixo ameaza. Isto é un pouco o que nos dicimos a nós mesmos. Xusto aí, o argumento de Freud consiste en dicir que é xustamente cando están ausentes as forzas anímicas contrarias que adoitan inhibila, estas palabras de Freud, fin da cita, é cando o ser humano desata a súa agresividade e móstrase, di el, na súa verdadeira natureza. Aquí está el falando dun xeito moi clásico. E veremos nese momento a Freud dicir nunha sorte de, diría eu, de feliz contradición, que o ser humano é unha besta salvaxe cando fai aquilo que máis o diferenza das bestas salvaxes, a saber, atacar sen razón a súa propia especie. O discurso, digamos, de carácter antropolóxico-político está aquí desatado e soa, ademais, ameazante. Podemos ler a pasaxe completa, se queredes, onde Freud vai explicar a definición de ser humano como homo homini lupus e, ademais, cuxo apotegma, segundo el, ningún de nós estaría en condicións de negar. Di nesa obra: ¿quién, en vista de las expectativas de la vida y de la historia, osaría poner en entredicho tal apotegma? Esa agresión cruel aguarda, por lo general, una provocación o sirve a un propósito diverso cuya meta también habría podido alcanzarse con métodos más benignos. Bajo circunstancias propicias, cuando están ausentes las fuerzas anímicas contrarias que suelen inhibirla, se exterioriza también espontáneamente, desenmascara a los seres humanos como bestias salvajes que ni siquiera respetan a los miembros de su propia especie. Fin de cita. Como indicaba fai un momento, estas dúas pasaxes que acabamos de comentar aparecen inmediatamente despois de que Freud retomase a súa análise do credo quia absurdum, iniciada uns anos antes no Porvir dunha ilusión. Entón, por que o tan buscado factor perturbador aparece no capítulo 5 do Malestar da Cultura xusto a continuación da súa crítica racional ou irracional?
En primeiro lugar, parece indicar que o factor perturbador non sería algo irracional, isto é, que non debemos buscalo fora do ser humano, en ningún alén, senón debemos buscalo cunha nova mirada, digamos, cara ao interior, con esa nova especere latina. Esta sería unha primeira crítica àquela ilusión religiosa. En segundo lugar, aínda que estaría nun lugar primordial a vista da importancia que este capítulo lle outorga, se o lemos de corrido, a proximidade dos dous desenvolvementos, que están moi xuntos no capítulo 5, tamén parece indicar que o absurdo é crer precisamente que o ser humano é bo. No fondo, o verdadeiramente absurdo, o que ninguén pode crer, o que ninguén ou ningún ser humano en vistas de Freud das experiencias da vida e da historia ousaría poñer en dúbida, sería o absurdo do apotegma que define o ser humano como bo. Esta invención que asumimos, pero que non deixa de ser unha invención. Semellante definición do ser humano é para Freud incrible, justamente porque é irracional e absurda, claro, porque non se deriva do sentido común, nin tampouco dos coñecementos históricos, nin sequera particularmente de ningunha análise psíquica rigorosa. Pura especulación, se queredes dicilo así, teofilosófica, sen dúbida motivada políticamente. En consecuencia, necesitaríamos creer no absurdo para poder creernos semellante apotegma. Esta segunda crítica á ilusión religiosa vai en realidade moito máis lonxe dunha crítica á teoloxía cristiana. É obvio que no fondo Freud parece indicarnos que a máxima de Tertuliano, máxima sobre o absurdo e máximo absurdo como máxima para él, non só xustifica unha tradición religiosa concreta, senón que é en realidade o apotegma que a humanidade se aplica en segredo e con vergoña a si propia. Por tanto, a crítica de Freud ao credo cui absurdum é unha posta en cuestión deses modelos religiosos, pero sobre todo filosóficos, tamén históricos, humanísticos, que teimaban en velar o evidente en creer nun absurdo que ninguén pode creer. En realidade, esa sería, no fondo, en boa lógica, pois a única razón que temos para creer. A única razón que temos para creer é porque é incrible, porque non se pode creer, senón non habería por que creer. Estamos, polo tanto, diante dunha crítica de carácter xeral, e este será un problema co que ten que lidiar a proposta freudiana, como compatibilizar o particular co xeral, pero aquí estamos ante unha crítica que ten unha característica xeral da cultura, que é ao mesmo tempo a súa propia justificación. Pois a cultura que Freud define como prohibición aparecería xustamente como o recurso que trataría de parar os pés a ese factor perturbador que non sería tanto a sexualidade como a agresividade humana, a hostilidade primaria e recíproca dos seres humanos, di Freud. Cara a quen? Claro, cara ao próximo, cara a todo o que está próximo, pero preferiblemente cara ao próximo, isto é, cara a un ser humano próximo, pois, digamos que a satisfai de mellor maneira. Esa cultura, esa civilización, aparecería na medida en que se fai necesaria a represión daquela agresividade e, por tanto, reforzando ese pesimismo freudiano que eu diría que ten unha forte lógica racional, que non racionalista, que non é o mesmo, a agresividade é solidaria da cultura e esta aparece grazas a aquela en na angueira de acabar con ela. Agora ben, é a súa condición e, polo tanto, pois, non poderemos acabar con elas e acabar consigo. Esta é, digamos, a lógica que nos atrapa e que non nos deixa continuar, que non nos deixa avanzar no texto, que nos afoga constantemente cando estamos lendo esa obra. E penso, ademais, que grazas á forza lógica dese argumento terrible, Freud pode dicir, sen moito temor a equivocarse, aquilo que di precisamente tamén nese capítulo, di el, o afán cultural pois non conseguiu grande cousa ata agora. Non digo así, o que non engade é tampouco se lle espera, pero sen dúbida é o que pensa. Pode permitirse un pesimismo radical que non deixa de ser unha conclusión que se tira, en realidade, da súa teoría.
No fondo, o ser humano culto apenas lle quedou a posibilidade de él pois de cambiar un anaco de posibilidade de felicidade por outro anaco de seguridade e pouco máis. O malestar, polo tanto, non só está na cultura, en este elemento ou en aquel outro, que sen dúbida hai que analizar e se puidese solucionar, pero o problema é que é o seu produto máis xenuíno, é o síntoma que nos permite recoñecer unha cultura. Non é, nese sentido, o que pensamos conscientemente, senón a consecuencia dunha represión cultural inconsciente que nos constitúe como civilización e que non podemos evitar. Esta é a trampa que nos ofrece como trampa o pensamento. A psicanálise viría a mostrar que o verdadeiro e irremediable control enxércese individualmente desde un propio e colectivamente desde a cultura, pero, en ambos casos, contra iso que o exerce, contra un propio e contra a cultura. Aquí está a posición, penso eu, política que move máis resistencias incluso que o argumento da falsación científica. A psicanálise non só abre o vasto campo clínico do psíquico, senón que desmonta a teoría política de certo poder do eu, desarticula sobre todo a falsa boa conciencia que define a figura do próximo e mesmo vai desbaratar irremediablemente ese bello concepto filosófico de mundo e tamén, de paso, o seu suposto control técnico por parte dun ser humano culto ou cultivado. O interesante, me parece, deste outro xeito de ver, deste outro xeito de ler, é a derrota da autoridade do eu sobre o eu, o fin, sobre todo, dunha bella e herdada soberanía do suxeito. Tendo a pensar que con Freud deberíamos deixar a partir del de dicir a palabra suxeito, mesmo se dicimos todas as veces cando falamos cos seus termos. O eu só pode ser en adiante un efecto, unha imaxe, unha visión espectral, e esta será, por certo, palabra que tamén ven de ese especere latino arcaico, esta será unha visión que desenvolverán moitos autores posteriores a Freud. Digamos que ven como a necesidade, tamén, digamos que tamén o que vai aparecer aquí a necesidade compulsiva de identificación como un símbolo da pulsión de morte da filosofía. Ali onde vemos esa necesidade de identificación e, sobre todo, de autoidentificación, toda identificación é unha autoidentificación, podemos estar seguros que aparece este espectro da pulsión de morte filosófica. Non habería tamén máis posibilidade desa bella filosofía lendo con estes ollos ou deste xeito. Por iso é unha aposta tan radical, non só clínicamente. Penso eu que é difícil ser deste xeito máis político. Marcuse, como saben, darálle a volta a ese pesimismo aproveitando o pulo marxista. Foucault dirá que a obra de Freud estaba en oposición tanto teórica como práctica ao fascismo, por exemplo. Penso que non hai que esquecer que Freud escribe o malestar na cultura 3 anos antes, máis ou menos, de que nas rúas de Berlín medrasen as fogueiras cos seus libros. É interesante lembrar que ante iso Freud reacciona cheo de retranca, penso que era moi retranqueiro, dicindo aquilo de que en realidade ante esas fogueiras é o que ve progreso, verdadeiro progreso, posto que na Idade Media o terían queimado a él. Entón, se agora queman os seus libros, hai un progreso evidente. Certo é tamén que, alén da ironía, iso non impediu que 5 anos despois, no 38, tivese que abandonar Viena e exiliarse en Londres para escapar dunha morte segura, que chegou, por certo, a parte da súa familia, que non escapou. A pesar de todo, tamén para non acabar este simposio con un pesimismo radical
marchar daqui deprimidos, Freud, hai que dicir, para ser xustos, que recoñecía a posibilidade de pequenos avances cara a sociedades menos represivas. Vale? Pero negaría, penso eu, calquer intento de eliminar o malestar inconsciente desde solucións culturais conscientes. Aquí estaría a contradición. O principio de prazer, digámoslo así, e o de realidade ficarían na súa teoría irreconciliables. No fondo, as solucións a ese malestar están xa no plano inconsciente, segundo a estrategia cultural que el definiu. Como saben, segundo el, tanto a sexualidade como a agresividade reprimidas pola cultura pois subliman nos máis altos niveis de culturización, por certo tamén dos que os nazis facían gala, non? Digamos que a arte pois sería esa privilexiada mostra dunha enorme represión interior, do mesmo xeito dicía Pepiol que unha ostra se defende do seu inimigo creando unha pedra preciosa, non? Digamos que o proceso é un proceso similar, non? E quizáis tamén por iso a arte que aparece na súa época e que é contemporáneo, que é a séptima arte, que o cinema que el ve nacer, igual poderíamos aventurar que igual non lle gustaba por iso mesmo, non? Non sei se hai tempo, un par de minutos só para decir un par de cousas a este respecto, un par de palabras respecto do cinema, e así tamén aproveito para retomar a vía da especulación e do espectáculo que anunciaba naquele exergo ao principio. Se lembran, empecéi dicindo que Freud sospeita é tamén unha palabra que deriva do ser arcaico latino, sospeitaba da filosofía na medida en que esta se achegaba a certo tipo de especulación. En realidade, o seu rexeitamento explícito á especulación, para ser xustos tamén, combínase pois de xeito paradoxal ca publicación das súas obras máis especulativas ou filosóficas. Na miña opinión sería de utilidade, esta sería a única aposta que me gustaría facer hoxe, sería, creo eu, de utilidade desprazar esta terminoloxía cara ao concepto de mirada ou cara a unha cuestión do visual, mesmo cara a aquela pulsión de ver que Freud eliminara na súa corrección de 1915, que vimos aquí. Se Freud, para os que vimos do eido da filosofía, ostenta unha praza na historia do pensamento filosófico occidental, é justamente porque libera a filosofía dunha das súas cegueiras seculares, non? É justamente por unha cuestión visual. O que non, digamos, que o que non viran os ollos ilustrados, nin clásicos nin modernos, dos filósofos, todos varóns, é que as luces da razón móvense nun bosque de sombras que, ademais, pauta ese ritmo, non? Pauta o seu ritmo. Por iso habería que abandonar a mirada altiva, esa mirada que ven desde a espécula, que ven desde arriba, e que é a mirada, en realidade, do suxeito histórico, que é a mirada, en realidade, do suxeito filosófico e da filosofía propiamente dita. Esta, creo eu, esta idea de especulación é a que Freud rexeita, en realidade, na súa teoría. O produto desa especulación sería mero espectáculo que ignora a escuridade na que se produce. Por iso, esta idea de cambiar a mirada ou cambiar cara a outra mirada, unha mirada que el che pode chamar inspectiva, significa ver a escuridade, esa escuridade con respecto é unha palabra que tamén participa dese spexere latino arcaico e que significa literalmente mirar cara atrás. De aí podemos dicir as palabras consideración, contemplación, miramento. A este respecto, pois, non deixa de ser significativa
pareceme a min a actitude de Freud cara a esa nova forma de representar a mirada que apareceu na súa época e que veu cambiar irremediablemente o discurso audiovisual, non? Sei que, non estou moi seguro, sei que a primeira vez que Freud foi ao cinema foi en 1909, seguro que o coñece mellor que a min. Os datos que eu teño é que esa foi a primeira vez en Nova York, onde se atopaba para dar unhas conferencias. O que me interesa é que parece ser que non lle entusiasmou demasiado aquilo. Digo que non lle entusiasmou sobre todo porque hai algunha proba textual, pero sobre todo o que non hai, o que non conservamos son referencias que confirmen o asombro, non? De feito, o que si conservamos é certos textos escritos desde o desprezo, non? A mí me interesa moito a tonalidade na que escriben os autores, non só o contido, digamos, un pouco obxectivo, non penso que xa a posibilidade disto no eido filosófico, pero sí esa tonalidade que delimita o que pretenden dicir, non? Hai un exemplo claro cando el compara o cinematógrafo ca ignorancia dos que se deixan fascinar polo espectáculo e só creen no que ven. Isto está este exemplo está nas conferencias de introducción á psicoanálise que vou citar ao principio tamén. Podemos ver, traio a cita, unha das referencias. Él, los parientes incultos de nuestros enfermos, a quienes solamente les impresiona lo que se ve y se palpa, de preferencia las acciones como se ven en el cinematógrafo, nunca dejan de manifestar su duda de que meras palabras puedan lograr algo con la enfermedad. Fin da cita. O cal nos indica que, a pesar da súa aguda mirada e pola súa aposta por outro tipo de mirada, algo de miopía tamén tiña, e non alcanzou a ver naquela pantalla un discurso, digamos, capaz de ser relevante para as súas investigacións. De feito, supoño que tamén coñecen mellor que a min a historia de rexeitamentos cinematográficos do propio Freud. É moi coñecido o rexeitamento que fai a proposta de Goldwyn, e que aquilo, el o que quería era facer espectáculo co seu pensamento, ca súa figura, gañar cartos, non quiso participar. Outra proposta sei que chega cun carácter máis, digamos, investigador, máis serio, máis académico, onde se lles prometía levar o cinema o seu pensamento e non apoderarse da especulación económica do seu nome. Algo fixo, aceptou dar algunha opinión, sobre todo por presións dos seus colaboradores, pero en realidade quiso desvincularse do proxecto. No fondo, o interesante ou importante é que Freud consideraba que esa imaxe espectacular da linguaxe cinematográfica que aparecía naquel momento non podía ou non tiña a capacidade de dar luz a aquela nova forma de ver que ela chegaba, que consistía, se o podemos dicir así, en abrir os ollos na oscuridade, en algo así como un completo fundido en negro. Bueno, como saben, a relación, digamos, da psicanálise a pesar das opinións e resistencias de Freud é enorme, nunha influencia moi significativa e que sen dúbida daría para un simposio en sí propio, en sí mesmo, precisamente por iso non vou entrar e o deixo aquí. Moitas grazas. Claro, termino, si tenemos preguntas y quedamos. ¿No? Sí. Sí, así. Quería hacer una intervención muy breve en dos sentidos. Y es que, vamos a ver, realmente son un par de dúbidas sobre si comportamos ambos en estas dos cuestiones. A primeira delas
cuestión quizás nuclear da proposta desta exégese maravillosa sobre Freud, moi ben calibrada, en fin, que evidencia unha exploración bibliográfica enorme, que non adoita ver, por certo, no ámbito universitario, teño que confesar. Que é esa condición da cultura de auténtico elemento conmovedor, casi de conmoción, é dicir, esa percepción freudiana da cultura que é antípese de calquera planteamento confortable, que é justamente onde nos emplaza esta cultura de plástico empaquetada a que accedemos habitualmente. E a segunda cuestión é a percepción freudiana do cine, que é unha percepción que non evidencia unha miopía, esa é a miña pregunta, porque é unha sospeita, non evidencia a miopía de Freud, ni moito menos, senón que alguén acostumado a quedar con Sófocles ou con Shakespeare de pronto se encontra un planteamento desprovisto de narrativa, de calquera densidade e finalmente un espectáculo de barraca de feira, é dicir, de deuse de caer alma aos pés. Entonces, simplemente esas dos cuestións, parabéns e moitas gracias. Respondas. Moi agradecido a Antía polos comentarios, polas cuestións. Sen dúbida, eu, vou responder, non sei se te vou responder a ti, pero vou responder. Diría que estou a favor das dúas cousas que acabas de comentar, non? En primeiro lugar, a min o que me interesa desta concepción de, digamos, pesimista, se queremos, poderíamos anunciarlo así, da cultura, non é o seu pesimismo. O que me interesa é que nos obriga a enfrontarnos a cuestión cultural, eu diría político-cultural, dun xeito completamente outro, dun xeito completamente novo, non? E que, ademais, nos obriga a abandonar, eu dicía, en algún momento da exposición, criticaba a boa conciencia, non? Nos obriga a abandonar unha posición que é a posición, en realidade, que nos vende sobre todo a idea de progreso, que é a posición de que se pode. Falaba onte o profesor Francisco Conde disto, non? O que se nos vende todos os días é que podemos. E, de feito, o mellor discurso político, estas últimas eleccións demostraron amplamente, non é aquel que se compón de, digamos, determinadas propostas para solucionar problemas concretos, senón é aquel que se reduce a decir que sí que podes, non? E que ninguén che diga que non podes. Esta cousa que, por certo, é algo que está non só a nivel espectacular, senón que está a nivel familiar. É difícil atopar hoxe familias que lle digan aos seus, digamos, seguidores, os que veñen detrás para ocupar o seu espazo, os que veñen reproducir ese sentido, ese sentimento que non podes, non? Está casi ata prohibido. Eu penso que o interesante do pesimismo da cultura freudiana é que nos obriga precisamente a abandonar este tipo de posicións e nos obriga a aceptar unha contradición de entrada que non podemos superar. A min isto é o que máis me interesa. Por iso, obviamente, digamos que leo todas estas propostas desde un plano moito máis filosófico que clínico, como é obvio, non? Pero pareceme que é realmente potente para unha análise política. Este discurso non está a día de hoxe, polo menos non está normalizado, non? Mais ben ao contrario, se hai un problema, o que hai que facer é solucionarlo. O que nos di Freud é que hai un problema sen solución e entón agora hai que empezar a pensar que facemos.
Esta sería a perspectiva, por iso digo que estou de acordo ca túa intervención ou co teu comentario, na medida en que o Freud non trae tanto solucións, a parte clínica sí, pero nesta parte, podemos dicir, se queremos, o fixen todo o xogo ca especulación, non? Pero podemos dicir nestas obras máis especulativas, máis reflexivas, máis filosóficas, máis sociopolíticas, chamémoslle como que iramos, o que sí podemos dicir é que o que el nos propón é un xeito novo de enfrontar o pensamento. Non nos dá unha solución aos problemas do pensamento, o que nos dá é un novo xeito de pensar, non? Esa nova mirada que eu lle chamaba un pouco por facer o xogo co especere. Iso para a filosofía é maravilloso, por iso penso eu que ocupa un espazo privilexiado. Por certo, dentro da academia non é tan privilexiado como parece. Eu digo así aquí, pero en realidade é moito máis marxinal do que penso eu que merece. Por outro lado, da miopía e o cine, bueno, eu da miopía o dixen porque, digamos, a nivel discurso entraba bastante ben, creo, pero que sí destacaría é que é curioso como, ti o explicaches perfectamente, alguén educado, digamos, noutro eido, de outro xeito, pois esta novidade, pois, de algún xeito o cegou, por seguir un pouco co paralelismo, non? Co paralelismo etimolóxico. Pero a min o que me interesa é que, en realidade, Freud o que trae é exactamente o mesmo que trae o cinema no seu momento, que é unha novidade absoluta, é algo máis ben máxico, é algo incrible no sentido en que aínda non tiñamos ferramentas para poder asumilo sen botar man da fe. Por iso hai que creer niso, non? Iso é exactamente o que pasa ca psicanálise. A psicanálise traenos un discurso radicalmente novo, que nese sentido é paralelo ao discurso do cinema. E a psicanálise naquele primeiro momento, e aínda hoxe, pois habría un campo de investigación que non sabíamos cara a onde nos iba a levar. O que habría é precisamente un abismo. Iso tamén pasou co discurso audiovisual. Eu falo aquí como, unha vez máis, un intruso, que non sei nada do discurso audiovisual, se estou falando nesta facultade e para este grupo de estudos, non? Pero non sabíamos cara onde nos iba a levar e levounos para a territorios moi tráxicos. Ti falaches precisamente de máis dunha desas tragedias, pero eu tamén diría que non só tráxicos. Eu creo que tamén hai que abrir esta discusión, digamos, imposible ou contradictoria que nos propón Freud para analizar o discurso do espectáculo e o discurso do visual, as tiranías das máscaras nas redes sociais, por facer un xogo co teu título, tamén cara a aquilo que se pode aproveitar. Creo que non todo é malo. Creo que temos unha tendencia tamén a unha oposición que é a oposición freudiana ao cinema, e aí a miopía que eu quería referir, a dicir, bueno, esta novidade tan grande probablemente sexa vacua e mala e probablemente nos vai levar a desfeita. Bueno, nin tanto nin tampouco. Co cinema, hoxe, como claro, en retrospectiva é moi fácil dicilo, pero queda moi claro que hai, digamos, moitos discursos diferenciados que habería que analizar caso por caso. Penso que digamos, nestes malestares culturais das redes, non todo é malestar, non? Creo eu. Ou polo menos o mellor é o que me apetece pensar, é no que me gustaría creer o mellor, non? Grazas polos teus comentarios. Última pregunta, que creo que rememora esta idea tamén un poquinho que vimos falando estes 2 días, non só hoxe, non só a través de Freud, que ten que ver cos usos que ás veces nos xuizos se fai de Freud por determinados autores, sobre todo autores en base a esta preocupación civilizatoria de Freud, non? O do último Freud, o do ultimísimo Freud. A maneira na que se
vinculado ao que falábamos onde, se utiliza iso para propoñer frente a esa caída do nome do pai unha alternativa nostálxica de regreso para esa cuestión do nome do pai. De feito, tendo de adiante, creo que é pertinente preguntar precisamente porque isto vai na man de acusación frente a unha certa xenealoxía intelectual que partiría de Nietzsche, quizás, pasando por Derrida, en o que a mí me toca máis cerca, pues, discursos moi acusatorios contra, por exemplo, Butler, que é unha autora contra algo moitísimo. Entón, neste sentido, gustaríame que nos puderas apuntar algunas ideas nesta dirección, ¿no? Como preverse, digamos, utilizando ou facéndose cargo destas malas noticias, digo malas, quizáis, de que parece contradictorio no medio dos sentidos, que Freud, por suposto, desde Lacan, aporta no campo político, sen caer na tentación reaccionaria de pretender reinstaurar unha certa preocupación, vou dicir, civilizatoria, e creo que se me entende no peor dos sentidos. Bueno, primeiro, grazas polos comentarios. Empezaría dicindo o seguinte, creo que unha vez máis, non sei se contestarte a ti, pero vou contestar. O éxito dunha obra non radica nos seus acertos. Non ten moito sentido, polo menos desde este punto de vista máis, digamos, cultural filosófico, que eu abordo aquí, non tería ningún sentido, porque entón toda obra se desfaría case no momento na que se escribe. Ninguna resistiría, ninguna, pero ninguna é ninguna. O mesmo poderíamos dicir se cambiamos de eido e nos vamos cara a campos de carácter científico. No eido filosófico, sen dúbida, e no caso de Freud en particular, que mencionaches a Derrida, Derrida, que lle interesa moitísimo Freud e ten moitas cousas escritas sobre él. Por certo, un texto sobre a especulación en Freud que vos recomendo se vos interesa a cuestión. O que el dubida moito de que o seu aparato teórico resista moito máis. O que pasa é que o éxito da obra non radica neses acertos. O éxito da obra radica na capacidade que tiveron eses acertos no seu momento, que hoxe poden non selo. Esta é a posición da psicología científica. Iso non é falsable, non é coñecemento demostrable. E o que vai dicir é que o éxito máis ben radica na capacidade que ten de abrir campos para o pensamento, campos novos, que nos sirven para facer cousas novas. En este sentido, a obra de Freud é unha das grandes. Este propio simposio é, digamos, unha proba do que estou dicindo. Por irnos autores, eu falaría, por exemplo, de Marcuse, como un exemplo clásico na Escola de Frankfurt, onde se trata de coller a un Freud moi concreto e moi determinado e dar unha reinterpretación que, de feito, o primeiro que anula é este pesimismo do que estamos a falar e o que ti evocabas. É o primeiro que fai Marcuse. Marcuse, máis ben, digamos, vamos a dicir que ten un discurso optimista de reinterpretación de Freud. Optimista porque usa Marx, claro. Entón fai un pseudo-marxismo que lle sirve a él para loitar contra dúas represións, que sería interna e externa, e ademais propor un modelo, el sí propón un modelo, digamos, de progreso social, de progreso no ámbito social. Como sabes, que esta proposta de eliminación da alienación no traballo, que el tira de Marx para a represión exterior, e a proposta da apertura de él, da posibilidade de menos represión interior. Ese é un camiño. Outro camiño que abres ti, esa liña que debuxaches moi ben Nietzsche, Derrida, Butler, habería máis, non? Pero esa é unha liña moi interesante, a min tamén me interesa particularmente. Freud e a psicanálise en xeral son elementos completamente presentes nas súas obras, obviamente en Nietzsche non, pero que non remiten unha vez máis ao éxito da obra. O que remiten, por exemplo, Derrida o di directamente, a mí o que me interesa de él son aqueles momentos
aqueles espazos onde a obra de Freud pon en tensión a obra de Freud, onde Freud se tensiona consigo mesmo. Non aqueles momentos nos que, digamos, o círculo interpretativo e significativo da súa conceptualización teórica se pecha e funciona maravillosamente. Non? A primeira tópica funciona moi ben, ata que o propio Freud di, pois a verdade é que non funciona. E fai outra, non? E fai a segunda. Digamos que a él lle interesa menos isto, a él lle interesa moito máis aqueles momentos que o pensamento en obra, e tamén por iso quixen traer aquí a textos, deixar ver, polo menos, algunha mostra de como Freud vaise refacendo a sí mesmo, como lle pasa a todos os autores, en realidad. Non? Neses momentos onde a obra se tensiona e permite interpretacións diversas. Nesa liña que ti trazaches de Rida-Butler, o elemento da interpretación non pechada se debe fundamentalmente a unha cousa que eu penso que podemos tirar de Freud, que é o forte impacto que ten a súa obra no concepto de autoridade. Por eso levei tamén un pouco a exposición polo plano político. Non? Digamos que a soberanía do suxeito en Freud desaparece, e ademais desaparece dun xeito irremediable, porque non hai nin sequera comunicación no suxeito. O propio suxeito está incomunicado consigo mesmo, canto máis co que ten enfrente. Esa, digamos, por dicilo con Derrida, deconstrucción da soberanía, o que lle vai permitir a estes autores abrir novos modelos e novos espazos de reflexión, de xeitos de pensar, que son o que fan nas súas obras, en realidad, que a obra contemporánea que ti citas, por exemplo, de Butler, que de algún xeito está moitas veces reinterpretando a Derrida tamén, sabes, que teñen unha influencia directa e non agochada para nada, non teñen interese tampouco en facelo, pero son herdeiras dese vaciamento do suxeito que de algún xeito empeza a funcionar dun xeito moi activo xa na obra de Freud, aínda que o propio Freud non digamos, explicitase con estes parámetros. Non? Por iso, dicía antes e remato, moitas veces o importante dunha obra non son os seus acertos, non? Senón aqueles campos que abre, nos cales nos permite pensar de outro xeito os problemas que necesariamente serán distintos hoxe a aqueles que tiña Freud fai un século. Aínda que algúns deles, por certo, parece que retornan e se parecen bastantes os problemas que xa tivo el. Grazas polos comentarios.